Benvidos ao Ben Falado, un espazo creado para gozarmos da riqueza das nosas palabras e da vitalidade da nosa lingua galega. Hoxe imosles explicar que significa a palabra Galicia e uns rapaces do Instituto de Bertamirás vanlles decir que temos na boca palabras milenarias. Empezamos. Desde o século I a.C. nas fontes clásicas temos calaiquía, calaequia, con K e C iniciais. Pero axiña impúxose galaequia, con G, pola man dos que viron en nós semellanzas ca Galia e os Gali ou Galatai. A extensión do nome de Galaequia a todo o territorio desde o río Navia ata o Douro é da romanización. Hai que salientar en Galaequia a sufixación aic, aic, moi característica do noroeste hispánico e que incorporada ao latín persiste hoxe en galego, xairego, labrego, dilego. Compre contar con que a variante Galiquia sexa antiga e de uso intenso, pois así temos explicación máis fácil dos actuais Galicia e Galiza. Pero o galego e o castelán gallego non teñen outra orixe posible que Galaecus. Tamén é de interese que Galicia, Galiza, nada teñen ou moi pouco de castelanismo, pero Galicia con L é galeguismo en castelán, que perdeu a súa forma Galicia co mesmo elle de gallego fronte a galego. Ben falada. Temos na boca palabras milenarias. Para falarmos de castaños e carballos, de anduriñas e de niños de paxaros, de fontes, de fervenzas de regueiros, de rías, mares, cabos. e areeiros. Temos na boca palabras milenarias. Para falarmos da carqueixa da chorín, da barba de raposo e da erva das feridas, de xouvas, De roaces. de baleas, de dornas, de gamelas. de sereas. Temos na boca palabras milenarias. Rociaron coitelos de varios continentes e buscaron peixe nos mares máis ferventes. que andaron os camiños co peixe na patela. Segaron moito trigo nas chairas de Castela. Temos na boca palabras milenarias que teñen a gala ser lingua proletaria, que deu chegada culta a empresario. Cristo concedeulle dignidade de litúrxica. E os poetas puxeron a cor e mai da música. Temos na boca palabras milenarias. Rescatounas todas a pluma de Sarmiento, e máis os que dormen na paz de Bonaval. Palabras de Bansi, Merlín, De Migueliño. Adrián Soutelo De Galván, e de Balbino. Temos na boca palabras milenarias. Elas fan nos pobo e prometen un futuro. Pero como isto non está seguro, Todos os amigos xuramos o convenio de que a nosa lingua viva outro milenio. Con que cortamos a carne cando comemos? Un coitelo. Como lle chamas a árbore que dá mazás? Na fonfeira. Por onde van os xoguetes cando non nos recollemos? O lixo. Ves como sabes? Unha das felices características do clima de Galicia é a choiva. E chover, saber chover, é chover miudiño. Pero é certo que ás veces chove a caldeiros, chove ás cuncas, e chove a cachón, como din os vellos. Nestes casos, a xente nova di que chove como nas películas. Por qué? Pois porque, como o chover miudiño é moi malo de filmar, cando nunha película ten que aparecer a choiva, normalmente contratan bombeiros que cunha mangueira boten auga a cachón. Por iso din chove como nas películas. Ben, pois outro día contaremoslles máis.